E agora vamos cunha cousa especial para hoxe. Unha peciña pequena da que forma parte un dos nosos convidados. Nesto está David Amor e outros dous grandes amigos. Deixámosvos cun anaquiño de Aiko. Número 27. Parece que foi Dios, vai ser reina por un día. Como te chamas? Jennifer, a partir de hoxe, olvídate deso, vas te chamar Eva. Mándame calquera, mándame o móvil xa, porque... Total.
Podemos unha cousa, imos ver un momentiño os consellos do o consello de sabios. Doche 30 segundos, cambiaste e falamos aí un pouco. Ah, si, bombe, cabe nada, menos, sóbrame 15. Veña, pois vemos aos sabios que nos falan de comida internacional. Xuxi, que máis.